Esta son eu, María Romero, aos 40 anos aproximadamente, quedei sola, marchou meu marido pa fora, e houbo que facer de todo. Non quedou outro remedio. Tiña dous fillos e eu traballei o que puiden. Meus pais compraron, eran caseiros da duquesa. Despois a duquesa morreu e venderon, e meus pais compraron unha parte, o lugar que levaban. E desde iso empezaron con unha vaca, e dúas, e tres, en fin, que foi así un empezo. Meu pai non quería entrar de ningunha maneira, pero meu hermano quería ou que se marchaba pa fora ou que lle deixaran traer unhas vacas. E foi así, ni máis ni menos. Yo tenía 18 años, 19. Bueno, tiña xa casi 19 e pico. Y entonces el cura da parroquia tenía a los caseros todos conquistados, que iso nacieran aquí y que eso eran de ellos, non sabes? Y yo solo tenía cuatro ou cinco caseros que iban comigo, porque os outros dicíanlle que eu estaba loco. Entonces tal, fueron catro ou cinco. Y entonces el Conrado, que se dio cuenta de que comigo podía negociar, un día cólleme en Ferrol e Amando, ven pa aquí. Dice, vamos a ver, hazme una oferta por vuestro lugar que yo te voy a vender a ti. E díxolle eu, ai non, ten que ser cuns cinco caseros que van comigo. Pois aos cinco igual, a 250.000 pesetas, a 250 pesetas o ferrao. Trato hecho. Falei con eles antes de falar con meu pai. E falei con eles e dixéronme que sí, que todos estaban de acuerdo. Eu compraba. Cando lle dixen eu, meu pai, me cago en Dios. De onde vas sacar as 250.000 pesetas que valía o lugar? Costaba 250.000 pesetas. Aceptamos o trato e fixemos, meu pai desapiou. Dios mío querido. E no mes de diciembre tócalle a Vicente do Carballo. No Gordo tócalle 300.000 pesetas. Entón eu fun a Vicente do Carballo e dixen, ois, facía falta que me prestaras esos cartos mentres non nos presta un banco ou algunha cousa. Si, hombre, non hai ningún problema. E prestou os cartos, e meu pai. Meu pai choraba. Tuve que facerlle ver a meu pai que a vaca, que as vacas negras e blancas daban máis leite que as outras. Sí. E despois comprou unha becerra e foron empezando así, fíxose a cuadra, e empezouse así no 1966 fixéronse as licencias e todo, solicitouse todo iso, que deu unha chea de traballo, e empezouse a envasar. Granxa Romero e Leite Boal desde o ano 1966 ou por aí. Ai, Dios, aquela moi negra foi. Además, mira, iba contenta. Válgame Dios. Despois tuvo unha muller pa axudarme, que tiña 71 anos e nunca ao médico fora. Teño pensado moitas veces cando me puñía diante a vaca pa muxir, que me valera máis muxir ou que ir un saque ir pedir. Ai, de verdad que sí, porque muxía desde as 6 da mañá hasta as 10. Ai, pero moito traballo me costou. E de feito aínda teño aquí, aínda teño un callo que aínda non se me foi de todo. Unha dureza aí, desde as 6 da mañá hasta as 10, muxía, pa levar o leite á carretera, ao coche de liña. Ai, Dios mío, daquela non tiña nada cerrado e tiña que alindalas pola corda. Ai, era tremendo iso, moi mal me gustaba. Daquela tiña tres ou catro nomais, e unha deu unha vez unha patada de cabeza no cano. Nunca deixei de muxir unha por patadas que dera. Os cativos tíñaos na escola, entonces iba a lindar. Que era a lindalas 2 horas e virse pa a casa. Non había boal nin había nada. Íbamos á carretera e o revisor collía, e botaba enriba e levaba o palo. Así que mira, que foi negro. Dicía miña abuela, o leite antes de ser blanco éche negro. A necesidade oblígate a facer moitas cousas. Tiña dous fillos e había que andar. Porque non hai nada nesta vida que doea máis que os fillos. Non hai nada que che pase por encima, nada.